O Bloque Nacionalista Galego leva moitísimo tempo demandando medidas de apoio, de reforzo a todo o que é a sanidade e loita pola sanidade pública. Concretamente, en Santiago de Compostela, levamos reclamando que os servizos de pediatría de varios centros de saúde funcionen a tempo completo e non partillados con outros centros, así como denunciando a situación das urxencias do CHUS. Problemas onde profesionais magníficos e valiosísimos están absolutamente desbordados pola falta de recursos, pola falta de sustitucións, pola falta de recursos humanos e materiais. Nas moitas medidas que o Bloque Nacionalista Galego pon en riba da mesa, hai algunhas que son fundamentais, entre elas dotar os centros de saúde de servizos inexistentes até o de agora, como a psicoloxía clínica, logopedas, terapeutas, xente de podoloxía. Nós entendemos que iso, xunto coa dotación de pediatría a tempo completo nos centros de saúde, é algo que ten que ser un dereito básico. Quero facer un chamamento a todo o mundo para que veña a manifestación do próximo día 12 ás 12 da mañá na Alameda. É unha manifestación absolutamente imprescindível para reclamar dunha vez por todas que non se siga privatizando a sanidade pública, dunha vez por todas que se garantan os dereitos das pacientes, das persoas usuarias, que se haxa por dunha vez por todas os recursos que merece a sanidade pública en xeral, pero de maneira moi particular unha atención primaria moi deteriorada hoxe en día.